Bo día, damos inicio a esta sesión plenaria extraordinaria que terá 6 puntos na orde do día. O primeiro deles, a aprobación se procede da proposta da Alcaldía e Presidencia da aprobación do POS adicional 4/2025, 225.000 euros que veñen do POS adicional da Deputación Provincial da Coruña e que vamos a destinar íntegramente a gasto corrente. Votos a favor da inclusión da urxencia neste punto? Todos? 11. Votos en contra non hai. Se queren comentar algo? Hola, bons días. Sí, máis que nada saber un pouquiño en que partidas se teña pensado xa en que se van a utilizar este diñeiro. Pois mira, as partidas que se especifican de gasto corrente veñen no propio informe de interventora, que son 75.000 euros aproximadamente en bens e servizos correntes, 140.000 euros en persoal directamente adscrito e 10.000 euros en bens e servizos correntes. Ao final, realmente, dentro de cada outro servicio obrigatorio. O primeiro ben é servicio corrente que citei era do alumbrado público, e o outro é de mantemento dos colexios, segundo o previsto na disposición 15 da Lei Orgánica 2/2026, do 3 de maio da Educación, LOE. Ao final, o que é fundamental saber é que unha vez que vai a gasto corrente, simplemente se trata de encaixar as fichas como nun puzzle. É absolutamente indistinto onde vai. Simplemente é un ingreso máis que contra dentro do Concello e que lle hai que asignar oficialmente un destino. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor? 11. Abstencións e votos en contra non hai, polo tanto, queda aprobado. Imos agora co segundo dos puntos, que é o convenio de selección de persoal funcionario interino da Deputación. Simplemente un convenio para que, cando teñamos baixas, ben sexa da arquitecta superior ou da arquitecta técnica na Casa Consistorial, poidamos cubrilas sempre que sexan de máis dun mes, accedendo ás listas que para iso ten habilitada a Deputación Provincial da Coruña. Procedemos á votación da urxencia deste punto. Votos a favor? 11. Abstencións e votos en contra non hai. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Votamos o punto, en consecuencia. Votos a favor? 11. Queda aprobado. Punto 3 é a modificación das bases da execución de subvencións nominativas. Unha vez que se aprobe, no caso de ser así, habrá 15 días hábiles para que poida alegar quen considere oportuno, e o seu desgrane ven sendo 9.500 para comisións de festas e 36.150 para outras 4 entidades. Había, dentro do que é esta categoría de subvencións nominativas, outra que xa aprobáramos en pleno fai meses, que fora a subvención dos cazadores da Cerceda e Queixas. É un punto que traemos aquí que ten informe favorable de intervención e procedemos a votar a súa urxencia. Votos a favor? 11. Abstencións e votos en contra non hai. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Sí, a ver se podía explicar un pouquinho máis este punto, porque tamén cal era o motivo por non, bueno, por ter prorrogado todavía os orzamentos do 2025. Ben, o motivo de ter prorrogado aínda os orzamentos do 2025 dixen no seu momento que o feito de que viñera Pilar e que tivéramos aí uns meses de impás acabou provocando, como máis lóxico, unha vez pasado o mediado ano, fora facer modificacións de crédito, como xa anticipei, para poder desbloquear determinadas cuestións. Cales adoitan ser esas cuestións? Investimentos, porque un orzamento prorrogado o único que non prorroga é investimentos e subvencións nominativas, que é o caso do que hoxe traemos aquí. Se queren máis información, pois as subvencións nominativas van destinadas a distintas comisións de festas. A Comisión de Festas da Cerceda, que son 13.000 euros, 4.500 a Espírito Santo da Silva, 4.000 a de Queixas, 2.000 Carballo Gordo do Rodís, 2.000 a Encrobas, 2.000 a Meirama e 2.000 tamén á Comisión de Festas de Xasteda. Despois, hai 4 entidades, como van a ser a SER, que percibe 1.500 euros, 7.500 euros e percibios, e 9.000 euros percibios o CPI o Cruce. Había tamén outra de... Gracias, Francisco. De 7.500 que os percibe One Seven, que neste caso é o Rally da Coruña, a organización do Rally da Coruña, que de feito xa os viña percibindo con anterioridade, e 18.150 que son da Poseidón Reis, que se adoita celebrar no entorno do Parque Acuático de Cerceda.
Non sei se queren comentar algo. Procedemos, polo tanto, á votación deste punto. Votos a favor? 11. Abstencións e votos en contra non hai. Queda aprobado. En consecuencia do punto anterior, hai que facer unha modificación de crédito, como ben expuxen, de 66.650 euros, que proceden, neste caso, 10.000 euros de soldos e 55.650 de gasto eléctrico, e que conta cun informe favorable de intervención tamén. Procedemos á votación da urxencia deste punto. Votos a favor? 11. Abstencións e votos en contra non hai. Non sei se queren comentar algo. Aquí houve un cambio entonces de partida de partidas. Nas baixas hai unha parte de soldos que entendemos que será unha plaza sin cubrir, e a outra parte de outras obras, outras remuneracións, que é que se eliminou algunha obra. Cal se eliminaron en concreto? No punto 4 o que se retira é do gasto eléctrico. Imagino que no informe, que eu teria que buscar agora, consta como Administración Xeral gasto eléctrico. Vale. É do gasto eléctrico, pero, en definitiva, é do que se aproveita, que sabemos a estas alturas que non se vai chegar a ese nivel de gasto, a priori, ata final de ano. Non sei se queren comentar algo máis. Votos a favor? 11, queda en consecuencia aprobado. Pasamos ao quinto punto, que é a modificación de crédito para as subvencións de concorrencia competitiva, que suman un total de 62.700 euros. Unha vez máis, hai 15 días hábiles para formular alegacións, van 7.800 euros. A Cultura, 54.900. A Deportes, e de novo, conta cun informe favorable de intervención. Votamos a urxencia deste quinto punto. Votos a favor? Todos. Queda, polo tanto, a urxencia ratificada. Non sei se queren comentar algo. Procedemos, polo tanto, ao voto deste punto. Votos a favor? Queda aprobado. Pasamos agora ao sexto dos puntos, que é a modificación de crédito para a caldeira de peles da Escola Infantil Municipal. Unha modificación de crédito de aproximadamente 34.000 euros que se detraen, neste caso tamén, de enerxía eléctrica e que veñen para complementar unha subvención que temos do INEGA duns 24.000 euros. É unha suma total de 58.000 euros, contando o IBE, e unha vez máis ten informe favorable de intervención. Votamos a urxencia deste punto. Votos a favor? 11, queda ratificada. Non sei se queren comentar algo. Votamos o punto na súa totalidade. Votos a favor? 11. Queda, polo tanto, aprobado. Moitísimas gracias a todos e bo día.